A miña tese versa fundamentalmente sobre paleobotánica e palinoloxía do Xurásico, concretamente do Xurásico da Península Ibérica. Actualmente estamos máis centrados na paleobotánica xurásica de Asturias, reconstruindo os ambientes, as comunidades vexetais que habitaban os dinosaurios de Asturias. A idea foi madurando pouco a pouco e cando empecé a carreira de Bioloxía, no primeiro ano, lembro que o profesor Bienvenido Díez, que actualmente é o meu director de tese, nos ofreceu, dentro da materia que daba el, que era a materia de evolución, acompañalo durante o verán ás saídas de campo. Así foi como comecei a traballar en paleontoloxía. Fixen o traballo fin de carreira en paleobotánica, fixen o traballo fin de mestrado do meu primeiro máster sobre paleobotánica tamén, e a tese foi realmente como o camiño natural, o seguinte paso. Cando falamos do proceso de traballo en paleobotánica e palinoloxía, compre realizar unha distinción entre a paleobotánica e a palinoloxía. O primeiro é a búsqueda bibliográfica. Cando máis ou menos se ten claro onde se vai excavar, procedemos a sair ao campo. Unha vez que se teñen os fósiles e as mostras de palinoloxía, o que se fai é volver ao laboratorio e traballar na limpeza e na reconstrucción de esos fósiles. Posteriormente se montan láminas como estas que teño aquí. Nesta lámina tan pequena hai miles e miles de pólenes e de esporas. E unha vez que se ten preparado o material, comezase a fotografiar, a estudiar e a sacar conclusións que poden ser paleoecolóxicas, realízanse tamén deduccións paleoclimáticas e tamén propias deduccións de carácter evolutivo das plantas, que tamén teñen a súa importancia. Redáctase o traballo, publícase en revistas científicas e finalmente realízase unha labor de divulgación se consideramos que o material estudiado, que os resultados do material estudiado son dignos de ser divulgados. A paleobotánica e a palinoloxía nos permiten, entre outras cousas, reconstruir non só as comunidades vexetais que habitaban o Xurásico, senón tamén condicións ambientais e condicións climáticas. Isto é importante porque nos permite, ademais de ver certas tendencias climáticas do pasado, que nos permiten tamén sacar conclusións sobre as tendencias climáticas futuras, podemos tamén extraer cuestións ou deduccións paleoecolóxicas. Ademais, a palinoloxía e a paleobotánica son unha excelente ferramenta palinoestratigráfica, bioestratigráfica. Podemos realizar unha datación relativa dos estratos nos que estamos traballando. Isto significa que podemos dar unha datación moitas veces bastante precisa dos niveles traballados. É fundamental contextualizar ben as diferentes especies de dinosaurios e de outros restos paleontolóxicos que se vayan atopando, porque en función da idade na que se ubique, o seu significado pode ser completamente diferente. Por lo tanto, a palinoestratigrafía tamén é unha ferramenta importante que aporta a paleobotánica e a palinoloxía. Ademais, cada fósil é prácticamente un milagre, é froito de grandes casualidades que un resto dun ser vivo de fai 200 millóns de anos se preserve durante tanto tempo na rocha e que nos poidamos telo nas nosas mans, que nos poidamos estudialo e sacar diferentes conclusións do seu significado paleoclimático, do seu significado paleoecolóxico e do seu significado taxonómico.